Boas, Xentiña. Boas, Patiño, que tal estamos? Boa noite, moi ben. Bueno, pois primeiro, dar as grazas a Justo Iglesias e a Mr. Bondo por os seguimentos, grazas ao xefe, o Fran, que está detrás das nosas cámaras, aí cedellando. E nada, pois imos falar de incomprensión. Laberista, Bueno, a verdade é que non tiñamos tema ata hoxe a mañá, porque foi un pouco, ai, Eva, de que imos falar mañá? Pero Non estábamos o cada un, contes, non non o me contes. contes, Ti di que levamos todo o mes traballando nesto. Vale, traballamos pero de outro xeito, pero era como estábamos cada unha ás súas cousas e aos nosos reflexionando, porque é o que facemos moitas veces, era un tema de, joder, vamos falar da incomprensión, non, que sentimos ás veces, porque é verdad que cando escoitas a moita xente dentro das altas capacidades, hai xente que este tema como que o sufre moito, non? Pois non sei como é o teu caso, Eva, eu non sei se é que non o quero sufrir moito, aínda que o sufra, ás veces pésame máis, ás veces pésame menos. Em, eu lembro fai uns anos que lle decía, bueno, uns cantos anos, xa 20 ou así, que lle decía a unha colega: "Eu parece que veño do futuro, eu parece que veño do futuro, porque como que hai cousas que digo, eu penso que a xente, non sei, como non sei, porque eu penso deste xeito e a xente non, non? Pero bueno, Eva, ti como foi o que, na túa vida, como sentiches esta incomprensión? E tamén falando un pouco do que significa as altas capacidades, por exemplo, no meu caso, como xa contei moitas veces, como comezas, como tes un loito cando cho detectan cando eres xa maior, non? Que pasas unha fase de loito, é un procesamento da túa vida, que como digo eu, por as gafas amarelas, como no feminismo as moradas ou violetas, em, empezar a ver a túa vida con outros prismas. Entón, eso, para comentarios e consultas, estas dúas fenómenas tedes o seu enderezo electrónico, tan listas non serán@gmail.com. Xa o mirei antes, pero só tiñamos spam, esa é a verdade. Entón, Eva, conta, ti nota, tú como levas o tema da incomprensión? A ver, eu frústrome moitas veces que cando expoño as miñas inquedanzas na vida, é como non lle deas tanta volta. Ai, é que te complicas moito. Sí que me frustro, pero tamén teño que dicir unha cousa, é que eu sempre adorei as miñas rarezas. Co cal é como que sempre o fun poñendo nunha balanza, en plan, é que, claro, é que senón non sería eu, sabes? Eu xa o contei en máis programas, tive a sorte de que meus pais adoraban as miñas rarezas, a nena friki, que nin friki se nos chamaba antes, non? E daquela, pois, eu iba así un pouco como, se meus pais din que está ben, ben tará. Pero sí, frústrome, falámoslo nun programa no que estaba Iria, que, pois, que tes que hai unha renuncia moi grande a nivel social, non? A renuncia á pertenza, a ser de alguén e ser de algo. E claro que te frustras, porque dis ti, Dios mío, o sea, que isto parezco aquí Don Quixote, sabes? O sea, loitando contra ideas sociais que están totalmente asentadas, que dis ti, mira, non as quero. E sí, hai, como eu que sei, eu choro moitismo, eu sou unha persoa que chora moito, eu enfádome, teño diálogos internos moi densos sobre iso, nos que falo cas persoas e lle digo, pe que és parvo, porque non ves, que así non é. Teño momentos de lucidez. O ano pasado comenteino no Twitter, cando relín a Jung, e tive ese momento de semellanza divina, que ele identifica, na que digo,
que me dá igual o que diga o mundo. Eu sei que esta é a verdade. Esta é a verdade, o mundo vai mal, empecé a usar moito en Twitter, falar moitísimo do individualismo, de como o capitalismo nos levaba a comportamentos, bueno, non sei, fíos moi elaborados, que tampouco sei se ninguén me entende, que iso é unha boa cousa que ten Twitter. Que ti bótalo aí. E ti pensas, non, tío, agora dixo e todos quedaron conformes, porque tampouco che levan a contraria. Pero sí, vivo así, no, como a nosa alliña, non? Subo, baixo, baixo, subo. Non sei como o vives ti. Claro, eu que acabas de dicir o de chorar, choro moito, estaba pensando e digo, hostia, Xu, ponte a pensar un pouco cales foron os procesos emocionais que tiveches hoxe luns. Dende sono a mañá, se vale como estado emocional, pero chorei, enfadeime, rin, aprendín, esos son un día, e agora estaba pensando, supoño que será que todo o mundo pasa o mesmo, pero é verdad que temos eses cambios tan bruscos, sabes? En plan, dis, eu xe estou tendo un día moi completo, moi completo. E non sei, ti tamén como procesaches o día de hoxe? Pois Intenso. mira, eu, o día de hoxe erguinme moi ben, porque onte fun andar ao monte e dormín de maravilla. Fun ao bar tomar café, porque este para min é un básico na vida, erguerme ir ao bar tomar café, abrín o Twitter, cagueime en diola bendito, xa viñen enfadada, xa viñen con ideas, sí, fixen así un pequeno momento de introspección, e logo pensei que ben, non? Que ben, porque foi unha fin de semana maravillosa e parece que o luns tal. Logo volvínme a enfadar porque fun ao supermercado e, bueno, tuve aí un tal, non, así, así. E agora viña tamén bastante feliz e tuve así outro cabreo grande. Tive unha conversa por WhatsApp cunha amiga que é maravillosa e comuniqueillo, digo, é unha persoa increíble, e daquela volvíme a sentir feliz de ter unha amiga así, e depois, como xa viña con vos, digo, ben, pero que isto pode cambiar, que eu daqui ás 12, que Aínda sabe Dios, quedan case 2 horas pa mañá, entón aínda pode pasar calquera de cousa. todo. Eu, por exemplo, hoxe, falando de incomprensión, non? Sí que na cabeceira puxen Xudit, ca X e tal, pero é verdad que eu fago este programa escapando do nome de Xudit, porque Xudit é a directora de cinema, non é o nome que uso eu pseudónimo. O meu nome é Judit. E lembrome unha vez que, claro, que eu aquí non estou como directora de cinema, estou como Judit, que por eso fago este Twitch, para sacar o núcleo duro, non? Judit é o núcleo duro meu, e creo que por a incomprensión precisamente nunca saco. De feito, isto xa falei con Eva ao principio tal, de se puña Judit ou non sei que, un día puxen Judit, xusto antes de entrar, o xefe díxome, está posto Judit, poño con X, e bueno, pono, vale, veña, tal. E hoxe outra vez puxeno con Xota, dixe, non? Iota, non o sei. Bueno, de feito o xefe tamén dixo como Judit, non? Judit é o meu nome. Eu estou en calidade de Judit neste programa porque é a persoa que nin a deixo saír xeralmente, nin fai uns anos, antes de ir a un psicólogo por primeira vez, o psicóloga, fun a unha coach, porque a xente decíame, vai unha coach, porque un tema así máis de interpretación diante da cámara e tal, vai unha coach. Eu fun a unha coach, non? E ali falaronme de, bueno, o momento que lle dixe, mira, igual pensas que estou un pouco palá, pero claro, eu teño como varios, bueno, ela dixome, non é normal, non, ter varios roles, e dixenlle, non, Judit é unha merda pinchada nun pau. E dixenlle, pero convencida e tal. E cando a tipa estivo comigo, só fun unha vez a coach e valeume, a tipa é boísima. Se queredes, digo, porque foi ir unha vez e xa me valeu. Sí que estuvo máis dunha hora comigo, a verdade.
dixenlle, pois está Judith, non? Que é unha merda pinchada nun pau, o núcleo duro, tal. Está Judith Casas, que é a directora de cinema, traballadora, sacrificada, bla, bla, bla. Está esta outra, e esta outra, que non vou falar nada delas e tal. E a tía, a tipiña, ao final de todo preguntoume, e dime, e que lle aporta a Judith ao resto? E foi como se me deran un ostión, ca mao aberta, enorme, e aí dime conta, non? Empecei a decir, hostia, que Judith non é o que eu penso, non unha mala persoa, culpabilizándome todo o rato, non? E ven un pouco tamén este rollo da incomprensión, que por un lado creo que foi unha persoa que me maltratei a min mesma moitísimo, con un nivel de culpa moi grande. Hoxe estuve tamén investigando sobre, grazas a Iria Bouzas, que estuvo máis veces con nos aquí na Lobeira, en Tan listas non serán, sobre o síndrome da boa nena, que tamén quero falar agora. Entón, estou facendo o Twitch e outro podcast que fago en castelán sobre este tema, pero como Judith, non, para intentar sacar e mostrala, porque é a que ninguén coñece. É curioso, porque ao final, pois o mellor no meu pobo, tal e cual, coñéceme por o rollo de directora, pero non coñecen a Judith, que non lle gusta falar, ou seja, que o pasa fatal falando en público. A xente flipa con esas cousas, como, pero se levas anos falando en público, é como, que non, que o paso mal. A ver que di o Fran. Non vos parece que chorar é como vomitar cando algo che sentou mal ao estómago, que queda un algo máis aliviado do que estaba antes de facelo? Bueno, só decir que estou aprendendo dunha colega que as bágoas teñen unha estrutura ao microscopio distinto se choras por tristeza que se choras por alegría. Se o ves nun microscopio, a bágoa ten distinta estrutura. A min parece destas cousas que che foden a mente. Pero bueno, douche a palabra, Eva. Mira, o do xefe vou dicir, non o teño claro. Eu perdín as facultades de chorar hai anos, botei moitos anos sen chorar, e penso que aínda non conseguín chorar ben. Choro moito, pero non sei se choro aínda ben. Non sei se aínda o libero. Pero é interesante o de que algo che sente. Sí, ten un pouco ese punto, supoño. Eu non sei, un día deste revento e ao mellor choro 15 días arreo, non descarto nada. Faime gracia o que dis de Judith, pobre Judith, que a tes aí. Non a sacas. Saca a rapaza, Dios mío. Saca a rapaza. Sacas algo. A miña nai dixeme unha vez, teste que cambiar o nome no DNI. Eu dixen, por qué? Porque tú eres Judith e tal cual. Non. O nome que me diches tú é sagrado, encántame. A min gústame Judith, sinto. Si, poño como pseudónimo Judith por o galego e todo o que queirades, pero a min Judith encántame, é o meu nome, e que mínimo que a nai que me pariu, que mo puxo, mantelo. É dicir, non mo penso cambiar nin de coña, vamos, seguro. E isto que falas é interesante, o que dices o xefe ti, fasme recordar eu estive sen chorar moitísimos anos da miña infancia, reprimín o choro, pero moitísimo, ata que me enamorei. É verdad que agora eu choro por todo, vexo o telediario e choro seguro. E por outro lado, a máis de reprimir o choro, pasoume cando me detectaron o das altas capacidades, petei. Un día chegou e petei, e empecé a chorar por todo, e sí que o último que dixen foi que ademais a psicóloga díxeme que tiña isto. E veño a chorar, porque ademais dixeronme que tiña das altas capacidades. Iso foi non sei se foi un mércores que estuve chorando toda a tarde, pero desto de vomitar, como di o Fran. Eu sei que o último estaba reprimindo para non dicilo, porque estaba con alguén que non quería dicirlo, ao final xa non aguantei e dixen, e ademais a psicóloga díxome isto. Entón, creo que hai ese loito, non? E aparte, eu xusto vi un podcast dun rapaz que contaba como foi a súa tamén cando o detectaron, e tamén dixo que chorara. E por iso lembreime agora co que falades. É que a min detectáronme con 14. Eu creo que xa o contei como foi, daquela dixeron a meus pais, igual había que
E meus pais xa quedaron tranquilos, eu suspender a case toda, e dixeron, bueno, a nena tonta non é, pois xa espabilará. É certo que xa non se valorou máis aló de que si que había esa intelixencia pois, por encima da media, e non teño a sensación de doume igual. É unha cousa que retomei moito unha vez que empeza a nena a ter os seus problemas nese sentido, e si que aí empecé a pensar, jo, tía, que ves ti, pero mira, a min, eu vouno dicir, sempre tiven esa sensación de que era lista, non? Sempre a tiven, de que tiña capacidade, de que era rara tamén, isto era o que máis me dicían. Penso que o que peor levei foi a intensidade, non? A intensidade na que eu vivo as cousas e todo o mundo é como... Eu son a que di, ai, mira un michi, e todo, un gato. Non, a ver, é un michi, tío. Casi calquera cousa que pase, aí sí que ainda me sinto hoxe incomprendida, digo, como podedes vivir así? Eu onte fun ao monte, por exemplo, e pousoa, vou camiñando soa cara á fervenza, e cando a comezo a ver, quero berrar, sabes? Que non berro nunca porque hai animais no monte e todas estas cousas, eu aí é como, ai, Dios, Dios, que intensidade. Eu teño feito estas cousas con xente, estas ou outras, e viñamos aquí que, para ver isto e tal. Por favor, frústrame, eso sí me frustra, ver a xente así, digo, non tedes gana de vivir, non sei, é que non vos emociona nada, en serio, e pa mal tamén son así, o sea, a miña capacidade de indignarme é infinita, non sei canto podería indignarme, e con varias cousas ao mesmo tempo, que é o que digo do Twitter, xa me levanto contenta, pero logo abro Twitter, e claro, xa te tens que indignar por todo, polo cambio climático, polo outro, polo non sei que. Ostra, sí, e a xente non vive así, a xente non vive con esa intensidade, pero eu digo sempre, adorei as miñas rarezas, adoro as miñas rarezas, adoro ser ese bicho raro, gústome así, porque cando din é que non és normal, é que mérito ten ser normal, o mérito é sair aí fora e ser como a min, eso é mérito, sabes? Eso ten mérito, ser normal, non, daquela teño así adoración polas miñas merdas todas, que son guais, as miñas merdas son guais. Sí. Bueno, estuvo para contrarrestar un pouco. Di aquí o xefe Judith que és unha incomprendida no tocante ao nome. Na lobeira sí. Na lobeira sí co nome. Pero, bueno, fíxome gracia hoxe por eso. Dixen, joder, a ver se hoxe consigo por Judith, hostia. Eu lembrome eso, ao final, agora mesmo, bueno, porque estamos aquí diante, suportamente con público, sei que vai, senón en algún momento poden escoitarnos e tal, pero dicir, Eva, é que eu veño cunha crise de identidade, non? Cal é a miña identidade, non? Porque ao final, gosto das altas capacidades, eu xa era como, bueno, unha etiqueta que te axuda a comprender un pouco máis as cousas. Eu sentíame incomprendida moitas veces, é verdade, pero, por exemplo, aí nunha asociación que estou, en un dos grupos, estuve en varios e tal, e hai nun que sí que me sinto super incomprendida, pero ás veces sei que vou dicir algo e sei perfectamente que non o van a entender tal como digo eu, pero tampouco sei dicir de outra forma. Eu solto igual, aínda que quede mal, porque digo, bueno, como xa sei por qué, pois dame igual. No que non pasa noutras cousas. Estaba outro día facendo un peritaxe, fixeron un test de personalidade, con máis de 300 preguntas, un carallo aí. E as preguntas que me facían, eu li a pregunta, era, a ver, a min estame preguntando aquí isto, pero dende o meu punto de vista estame preguntando unha cousa, pero dende o punto de vista do estándar,
é como que xa non é que fales galego e castelán. Eu castrapo, no meu caso, porque o galego falo mal. Pero, eso, non é que fale o castelán ou castrapo. Isto é igual, para comunicarme ca xente é como penso eu, ou xente parecida a min, e como pensa o estándar, non? E había preguntas que era, bueno, igual, esta é unha chorrada, non? Pero, espertas pola noite? E dis, a ver, eu esperto un momentiño de nada, miro a hora que é, digo, ai, que ben, e sigo dormindo, vamos, é que non son nin 5 segundos. Pero digo, eu xa digo, é que non sei se me está preguntando se esperto quedo esperta. Claro, eu interpreto que a xente normal sería isto. Ou a pregunta de se fas cousas ilegais. E digo, bueno, é claro, eu ilegal, pois, os 120 pásomo polo forro a veces, non? Pero creo que non me está preguntando se fago cousas ilegais destas, sabes, aparcas en doble fila ou algo así, en dobre fila, entón é o que entendo eu e aparte teño a outra parte ao lado mentalmente dicir o que creo que me preguntan. Entón, creo que por un lado sí que me entendo bastante ben ca xente, pois pola empatía, porque a escoita activa, movidas así, que consigo comunicarme ca xente, ter estas sociabilizar, que é unha cousa bastante difícil para nós, pero por outro lado non chega esa algo que eu poida sentirme 100% entendida, non? De algún xeito. Non sei se te ocorre a ti, porque creo que tú tamén eres ao final unha persoa bastante sociable, pero de aí a que ás veces se malinterpreten o que decimos. Mira, eu son unha persoa sociable, moi sociable, pero moi consciente tamén de que non encaixo. Encaixo... Eu son divertida, eu son unha tipa moi divertida, e daquela eu encaixo moi po momento. Pero eu sei que eu nunca vou encaixar nun grupo, pois cando che digo, o de vou a monte ver a fervenza, que eu como vai a con 3, e algún se queixe da fervenza, quero tiralo ao río, digo, eu contigo non volvo, sabes? O sea, aquí vimos con, sabes, igual que non encaixo, a ver, eu fago moitas cousas, agora, vou a baile, ou a clases de baile, eu paso super ben, pero eu xa vou soa. Eu agora, te chega tal día unha foliada, eu vou, e ali eu estou ca xente, son sociable, estou super ca xente, e sinto que lles caio ben. Pero eu non me podo meter neses grupos de, pois veña, va, collemos o coche, xemos os... Non podo, aí eu acabo mal. E eu tomo eso non como unha limitación, digo, pois xa me molaría ter unha panda de amigos. Mira, pa que os quero? Eu xa vou, a xente xa está ali, vou cando quero, vou cando me dá a gana. Pa que me vou complicar? En serio, pa que quero eu xente, non, que a teño, porque te teño a ti, porque teño esta miña amiga Vane, que che digo que falaba antes do directo, que sí que a teño, pero non é ese grupo, esa pertenza, da que falo eu sempre, que é a renuncia que fago a nivel social, por non a teño. Por que? Porque non me entenden. Pero eu tamén sempre o digo, es que teño un sistema de retroalimentación de autoestima que digo, eu eles tampouco, sabes? É mutuo. É dicir, igual eu non son a rara. Igual é un mundo... É raro o mundo. E eu son a normal. Non, pensade eu así. Sabes, cando vou á clase de baile, a veces que me di o profe, Patiño, vas ao revés, digo, a ver se van ir todos ao revés. Son eu a que estou indo ben. Pois, na vida penso así tamén. Sí. Dicía aquí, Fran, que crea a xente que nos está vendo que poden ser as cousas legais que preguntan no test de personalidade. Non sei, eu creo que algo así de tráfico e tal non se refire a eso. Creo que se refiren a outro tipo de cousas, pero bueno. A min pasame o contrario, penso de cando era... Que comenten no chat. Eso, dicid algo, que tal xeitos calados, que pasa? Agora sí que nos imos sentir incomprendidas. Co que estabas a dicir, a min pásame, véxome difícil encaixar nos grupos, porque tamén vexo esas dinámicas de xerarquización, non? E de moitas veces nos grupos, de feito, eu vexo
que nos grupos os máis mediocres moitas veces, e sinto por decir mediocres, non que sona igual un pouco como altivo, pero é como que se xuntan os 3 ou 4 máis mediocres, e non teñen por que ser mediocres, ás veces tamén xente bastante inteligente e tal, ou que teñen algo en común así e fan como un golpe de estado, non un golpe de estado, pero sutil, non? Que hai 3 ou 4 no grupo que collen o poder e están enriba do resto, non? Iso vese moi ben nos grupos de WhatsApp, non? Cando hai grupos, os que máis falan, os que se apoian entre si sempre, entón xeran a min a veces fastidiame porque ves estas dinámicas onde hai xente superinteresante no chat que non fala, que só escoita tal, porque xa está ese grupiño que máis mediocre que fai que eso, a unión fai a forza, e neste caso tamén, non, un pouco. Eu lémbrome tamén de pequena, eu ao parecer non falaba de pequena, é verdad que recordo que empecé a soltarme, por exemplo, a falar en clases, máis que a adolescencia, en plan un pouco borde e tal, con esta crise de identidade, que voulle deixar xa a Eva, porque se estuéramos nun chat ou por o teléfono, diríalle: Eva, eu non sei se voltar a ser borde ou non, ou decir o que penso, porque fai 20 anos decíame a xente: "Xu, non podes decir o que pensas", e creo que me din conta, que ca miña empatía, que podía molestar a xente, porque eu era das que pensaba que porque non vou dicir o que, realmente entón agora calo, non é que diga o contrario, pero calo. E agora a mesma persoa que me decía: "Non podes decir o que pensas", agora dime: "Xu, tes que decir o que pensas", non? Pero claro, ás veces, moitas veces son cousas que non son agradables, o típico que xa falamos aquí do tema da asertividade, a baixa autoestima, o medo ao rexeite, etc. Eu de pequena non falaba. Empecé a soltarme así a falar, pois, no instituto, rollo, despois xa, cando cheguei á facultade, pois non ao principio, porque me daba moita vergoña, pero despois xa, cando me empezaron a tirar, non, algún profesor, entón, cando xa me soltaba, pois xa, despois xa me soltaba sempre, non? Pero lémbrome de pequena, unha cousa que tiña era que tiñas que estar sempre cas amizades. E non sei se é porque eu ao final tuve moitos narcisistas na miña vida en xeral, que o mellor era cando non estabas, pois, ai, e como non como, ai, pois que ben o pasamos, sempre que non estou pasádelo superben, non, cabróns. Non, entón intentaba estar sempre, non sei se era por esa necesidade, e lémbrome, non sei se é verdade ou foi un soño ou é unha mala lembranza de pequena, que unha vez é que eu quería ir ao cole sempre, quería ir ao cole para estar para socializar, non? E lémbrome de unha vez con febre levantarme e caer no cuarto de baño por a febre que tiña, pero eu quería ir igual, non? E despois xa de maior daste conta, non, que cando non estás poñen a parir o que non está, entón mellor sempre estar, sabes, para que falen dos outros. Sobre todo antes que non había WhatsApp, agora da igual, agora co teléfono da igual, poden por a parir a calquera, pero é verdad que, por exemplo, nas ceas de empresa é mellor estar, eu non vou, pero é mellor estar porque os que non están é dos que se falan, non? Pero, bueno, son cousas así de socializar, que moitas veces falamos eso, que temos habilidades, que tú mesmo moitas veces di, eu leo as persoas, a min pasa moi parecido, que mesmo vexo cando se autoengana a persoa co que sinto dixe de sentir, eu acórdome de pequena dicirlle ás colegas coller esta cansa de decir: "A ti gustache tal, a ti gustache tal", e como sabes? Bueno, porque o vexo, non preciso que me digades, vexo xa, non? A ver, está dicindo aquí, a ver, veña, vou a comentar. Veña, eu penso que é por tentar encaixar, aunque sexa un mero trámite para non estar só. Fran di: "Estou a imaxinar a Xu no instituto dicindo papá, mamá, ja, ja, ja". Ai, Encaixar. lo de encaixar falase do masking. Eu teño este problema agora de crise de identidade. Fago masking, non fago, hai xente que di que está moi psicolóxicamente que afecta moitísimo, a xente que fai masking, vamos, por a máscara, todo o mundo pon unha máscara. Eso eu aprendendo de pequena xa, non? Da igual, se sexas máis normativo, menos normativo, menos raro, ao final a máscara é que son de vila, de pobo, o de aparentar, sempre está aí, non? O da máscara. Pero sí que din, non, pois xente no espectro autista, non? Como cansa. Eu xa non sei que é parte da miña personalidade, que parte pode ver verdade por a bioloxía, por como teño o cerebro, por a socialización, por o masking ou non. Eu teño agora tal lío
Eu non sei quen son, Non sabes basicamente. quen és. Sí, hai cousas que sei, que son perfeccionista, que son non sei que son curiosa, pero nas relacións sociais eu agora mesmo estou moi perdida. Teño moitas ganas de coller e dicir o que penso, pero sei que dicindo o que penso sei que podo facer dano, entón non quero dicir o que penso, pero ao final fágome dano a min. Entón é como un pouco morderse a cola. Non sei que pensas. Mira, eu, sobre o que di Mr. Bondo, eu creo que o non querer encaixar foi a miña gran revelación na vida, foi o decidir vivir sin encaixar. Foi cando me divorciei, non hai tantos anos, porque claro, eu caseime. Coidado, será lista non serei, coidado. Non, eu casei, tiven as miñas fillas, tiña un traballo ben, ben pagado, que te situaba social e económicamente ben, fixen todas estas cousas, estaba ben, é o que tiñas que facer. Era o que tiñas que facer ou non? Formar unha familia, hipotecarte, ter un coche, cousas. De aí para diante digo, a ver, este é o fracaso absoluto, entendes? Este é o fracaso absoluto. Eu estaba sin traballar, o cal non tiña ingresos, pois iso, vas desmontar a túa vida, a túa familia e botarte ao así. Así que xa o non encaixar era algo que iba implícito. Se ben eu xa non encaixaba, xa nunca fun esa esposa exemplar. Tampouco fun esa nai exemplar. Nin sequera fun a filla exemplar, nin a traballadora exemplar. É que todo mal, sabes? Pero eu, dentro das rarezas, eu pois tiña aí un camiño que estaba ben. E digo, agora xa non podo. E fixen un traballo moi grande que eu hoxe falaba con alguén. Eu hoxe poderíase como considerar unha persoa que fracasou na vida. Non? Co que socialmente se entende que é triunfar, home, eu fracasei. Pero eu sinto unha triunfadora, porque precisamente rompín con ese encaixar e rompín con ser o que se debe ser para ser eu, que non sei calquera cousa ser eu, coidado. Non, ser eu é cousa divertida, é difícil. Pero sí que eu entendo que sí, que a xente tende a encaixar. Eu coñezo xente que me parece como a min, e que hai unha conexión, e depois van como escapando de min, non? E digo, esa era como a min, pero claro, el ten que encaixar, deixo ir. Sí, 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 sí. Di Mr. Bond, a ver, decía, non, eu penso que é por tentar encaixar, aunque se xa un mero trámite para non estar só. Eu ás veces con amizades non o paso ben. Estou porque teño aprezo, mais só síntome cómodo cando falo determinados temas. Pois é, o que decías fai un momento. Agora que falabas, que eu teño tamén esa dicotomía, non? Porque digo, hoxe estuve investigando sobre eso, sobre o síndrome da boa nena, que non é un síndrome como tal, non como un trastorno nin nada, pero decía, pois son, non? O intentar ser... Pero son e non son, porque despois son o que diste. A ver, Xilbert, grazas polo agasallo, vamos ter mundo facendo del un loberista de pro. E teño como esa dicotomía todo o rato, non? Como ese... Por un lado, teño ese rollo de síndrome de nena boa e non sei de onde ven, se máis de pequena, de complacer, de ao final por diante das túas necesidades as dos demais, pero tampouco sei se ven por aí, por o síndrome, non? Por un lado, non sei como explicalo exactamente, pero por outro lado son, aínda que intente encaixar, non encaixo. Esa é a movida, non? É a movida. Véseme o plumero. Eu creo que o mellor intentei, estivo facendo máis que en toda a vida, como se estivera cunha, non sei, unha sábana enriba, pero que me saen unhas plumas ou algo por debaixo, ou unha cola ou algo, a xente ao final ve o que hai, non? Que se me
se cheira, non? Que por moito que poñas a máscara, por moito que intentas pasar desapercibida, e tampouco sei se pode influir tamén ese outro perfil, a da directora, que é a que públicamente a que sempre mostrei, non? Como esa responsabilidade social, aínda que, bueno, que eu ao revés, coñéceme no meu pobo e xa, sabes, son profeta na miña terra fora, entón como ese rollo de intentar ser o máis ética posible, non, tal, pero claro, despois xa dis, pero bueno, pero se despois sempre a lías por o pobo adiante, joder, esa te teñen non tes nada de o que se supón boa, non? Ao final non encaixas en ningún sitio e falámolo cando o capítulo do traballo, que ao final non encaixamos, non? Este rollo de que ao final todo o mundo traballa dunha cousa, especialízase neso e aínda a non ser que faga un cambio drástico no traballo, laboralmente, nós como non encaixamos tampouco neso, non? Que tú e eu somos perfiles de andar cambiando, non? Un pouco eu onte estaba estudiando criminoloxía e hoxe ciberseguridade, por exemplo, por un exemplo, a máis de estar vendo podcast de psicoloxía, non? Pero o de encaixar é curioso, non? Porque eu vexo a moitos niveles, a moitos niveles. E di, a ver, Eloe Blanco, boas noites. Estou convencido de que calquera aspecto das persoas se pode representar cunha campa de Gauss. Calquera que este por riba ou por debaixo do percentil 95 será incomprendido. Por debaixo do... Vale, Sí, Eva. casi calquera home, sí, se o miras así, supoño que todos somos incomprendidos nalgunha cousa, pero eu estou segura que eu son unha persoa que son directamente incomprendida na forma de vivir. A xente non venme din, deixa que ela así, deixa que ela así. Sí, ademais eu vivín casada con esa persoa que compartes moito. E o tipo, claro, a veces era como, o sea, xa non, xa é agotador vivir con ela, tío. Sabes, o sea, precisamente, menos o que se supón que ten que ser e como ten que ser, a min, calquera outra cousa, claro, calquera cousa, calquera novidade, ai, mira, lin tal cousa, non sei, a ver, eu cando aprendín a coser, é un exemplo moi claro das cousas que me pasan a min. A min deronme unha máquina de coser, eu teño que aprender a coser. Joder, aprendín ata como se estampan as telas africanas, sabes? É unha enfermedade, para, tía, quer dizer, para. Sí, de feito, aprendín, cortei todos os días, estaba a veces dormindo e acordaba cunha idea de como facerlle un peto a un vestido, e así con todo. Levo toda a vida así, e cando pintaba, de adolescente, cando deixas clases de pintura, que era algo moi establecido, lembro que na miña casa había un cuarto que estaba vacío e di, pois bótate aí. Eu teño tido 4 e 5 cadros comezados a estar pintando 4 e 5 cadros, que, por certo, a min nunca me deixaron dedicarme á pintura, non sei por qué, non viron que era o meu, tío, que era unha enfermedade xa. Sí, sí, e no 2018, cando volvín pintar, de feito, pintei no Brán unha exposición. Sí, pintei todo o Brán en setembro, chamáronme de feito, porque estaba poñendo as cousas nas redes, es que los poñer aquí? E ao final case que non cabían no sitio, sabes? E foi así, un arrebato. A ver, di Eloy Blanco, vou ler todo dende o principio, vale? A veces sinto ben comprendida ou non vos comprendo a vos, ás veces pensando ás veces que ten a Eva que traducirme o que me di porque non me entero, pero bueno. A ver, boas noites. Estou convencido de que calquera aspecto das persoas se pode representar cunha campa de Gauss. Calquera que este por riba ou por debaixo do percentil 95 será incomprendido. Por riba ou por debaixo, pero entonces son todos, non? Pois é que a miña cabeza por riba, bueno, non sei. Isto é aplicable a calquera aspecto. Podes ser mediocre en algúns aspectos e sentirse completamente integrado, porque formas parte do conxunto maioritario. Isto falamos unha vez, non? De cando o 85%, según o libro de Penso demasiado, non? Que decía
como a xente está convencida do que di, pero porque hai un 85% da población que che apoia, non? E di, Eloi Blanco sigue, se hai moitos aspectos nos que te acercas ao 5% extremo, terás a sensación de non encaixar. Creo que a natureza humana, mecanismo de supervivencia como especie. Moi boa conversa, por certo, moitas grazas. Ou do 2% do extremo. Bueno, isto claro, Mira, a primeira parte, por riba do 95, ou por debaixo. ou por baixo do 5, entendín eu. Non? Claro, eu estaba vendo, digo, para arriba, para baixo. Bueno, el falou dunha campana de grau, eu estaba pensando nos típicos percentís, que son os que máis vexo últimamente, non? Eses percentís de 0 a 100, non? Eu vexo, pois, os da nena, non? Tes 15 anos, pois as persoas de 15 anos, o 5 sería a media, e claro, pois cando te pos, pois eso, no 90, no 90 e tantos, ou aqueles que están 5 ou moi por 50? debaixo. A media é 5 ou 50? Nos percentís. Bueno, o 50. O que pasa é que eu vexo aí as raíñas, 5, bueno, van así, 5, 6, de 1 a 10. É unha maneira de representalos, de 1 a 10. Ou de 0 a 100, pois eso. Eu entendino así. Sí, claro, o de mediocres, a min gústame moito a palabra mediocre para faltar con chulería, non? Pero eu non lle chamaría mediocres cando falamos moitas veces de xente da morea, non? Do que... Eu creo que simplemente a xente que mellor encaixa, a xente que mellor encaixa é a xente que acaba sendo, pois líder, é referente. Claro, non vou ser eu referente de que? Referente de ir contra o mundo? Ninguén quer ir contra o mundo. Daquela é xente que encaixa, punto. Eu digo moitas veces polas miñas fillas de cara ao sistema educativo, sendo totalmente diferentes, que eu non sei, eu penso que as dúas son miñas, oiches, a min deron máis ali, e dounas por miñas. Teño dúas fillas, e digo, se o sistema educativo é un Tetris, unha é o pau longo, e outra é unha canica. Non entra en ningún lado, está así. Pois é unha vida. Si, gústame moito esa comparativa do Tetris, porque o xusto é o encaixar. E pode ser, pois, o pauciño longo, que é unha maravilla, pode ser unha peza máis complicada, e logo, pois, a veces, cae unha canica aí, e non hai maneira. Eu creo que teño tamén o de encaixar, agora que estaba escoitándote a ti, creo que me autoengano de algún xeito, que como inconscientemente que teño esa necesidade de encaixar. Sei que é verdade que estaba un pouco xustificado as miñas rarezas, como diste, non? Eu as rarezas sí que non as vexo como positivo no meu caso, non? Si que eu dis que de referente para min son un referente, non? Porque para min traballar na autoestima, tú és un referente nese sentido, non? Pero tamén como que xustificaba un pouco, bueno, como son como artista, que agora digo, non me atrevería a dicir que son artista, non? Porque se permite un pouco esas rarezas, non? O artista sí que... Eu houve un momento da miña vida que pensaba, é como se houbera dúas eus, só dúas, pero bueno, unha que está aí abaixo dicindo é rara, tía, ti é rara, é rara, é rara. E outra, non, todo o mundo raro, non? Entón, porque ao final se te pos a ver a xente, eu tamén quero ver a xente, creo que a vexo moi positivamente a xente. Tendo de primeiras como aquí temos a campana de Gauss, neste caso, bueno, pon 130, bueno, claro, 70 pon aí, pero bueno, claro, depende de onde o vexas. O 2% estaría no de 130 para lá, pero bueno. Que estaba dicindo? Eso que inconscientemente, como que intento ver tamén a xente, non? Sempre intento ver, pois mira esta persoa,
pois que ben se lle dá a cociñar, ou mira esta persoa que ben se, ai, mira que fai estas cousas, ou eu que son un pouco mediocre cas maus, cociñar aínda se me daba un pouco, pero como que ben se lle dá, pois, facer punto de cruz, eu que sei, ou disfraces, ou coser, por exemplo. Eu intentei aprender a coser e non fun capaz, non? Entón, digo, joder, é que xusto esta semana tiven como ese, levo con este tema das altas capacidades dende fai 4 anos, que non me aceptaba, bla, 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 e esta semana pasada empecé a dicir, eu non teño isto. Eu xa pensei que o tiña superado, aceptado, e non, e volvín, eu son, que non sei. E tes por, eso, unha que, tamén con cousas que dis, joder, que boas son con estas cousas, non? Que boas son vendo quen ten interese en quen. Ou que boas son, pero digo, pero eso de que sirve na vida? Eu non vexo, nin me sirva nin para cotillar, porque tampouco me gusta moito cotillar, sabes? Pero, por outro é, non sabes de nada, mira, a xente sabe desto, de cousas super básicas, e tú pareces parva con esas cousas, non? Pero, bueno, a ver, di Xaime López, síntome certamente identificado con moitas das cousas que plantexades. No meu caso, a aprendizaxe foi decatarme que hai poucas cousas que merecen a pena para provocarme un enfado. Intento relativizar. Pois eu direi que hoxe tamén pensei moito sobre iso, porque eu estuve moi enfadada ca vida, dime conta que gastaba moita enerxía con eso, empecéi a non enfadarme, pasei ao outro extremo, a non enfadarme. Eu preciso enfadarme agora, pero creo que vou acabar sendo unha borda enfadada outra vez, porque non atopo o puto equilibrio, e creo que o 2013 a palabra que teño na cabeza na cachola é equilibrio, equilibrio, equilibrio. Non dou. Vou dun lado, dun extremo ao outro. O pilotiño di, "Pois ben, é un esforzo por estar ben. Eu ás veces fago esforzo por pasalo ben, porque no meu grupo de 3 amigos, cun deles manteño boas conversas ou conversas máis elaboradas. E ás veces tamén fai falta conversas máis banais, ás veces. Ás veces é como, bueno, Sí. igual chegamos a un punto de saturación por o que sexa, por a intensidade emocional, por o que sexa, mira, pois eu agradezo a veces falar con esa amiga que e deixala falar, aínda que non, sabes, desto que podo desconectar e non pasa nada, sabes, en plan de, pois por que non? Digo, eu non sei, creo que son, non sei como se di a palabra, pasa de, eh, mm, benévola, non sei. Benévola de principio, despois o mellor son malévola, non o sei. Bueno, A ver, eh, hai xente que é super básica, que é moi boa xente, que é divertidísima e que é maravilloso. A ver, as conversas así, unha conversa inxel tamén se agradece. O tema, home, eu non dispoño de moito tempo para dedicarlle ás persoas e claro, gústame seleccionalas que me sirvan para todo, non? Porque é que senón non dou. A realidade é que ao final non teño ninguén tampouco. Isto dá para tema. E hai un desinterese grande pola miña parte tamén. Que dis ti, vou dun extremo a outro. Eu teño fases de moitísima crise existencial e daquela é como estou enfadada ca vida e todo me parece injusto e digo, por qué? Porque claro, eu sempre digo, por qué? Co que eu son? Como pode ser? Como pode ser que me vai así na vida? E teño épocas moi boas, como a actual, na que a pesar de que todo vai mal, se cadra peor que noutras de crise existencial, encontro moita alegría, moita forza, moitas ganas de facer cousas, de vivir, moito punto. Malo será, nunca choviu que non escampara, sabes que iso é moi, iso é moi zen, moi paz interior. Tampouco ninguén o comprende, supoño, pero é que eu tampouco, é que cada día teño menos interés. Teño moito interés no ser humano, como a xente que estudia os dinosaurios, non? Pero teño moito menos interés en, mira, isto vai soar fatal, pero mira, xa o dixo, e xa queda dito, e mira, pasade de min se queredes. E moitas veces miro as persoas, e este é un, isto temos que falar, ainda nos queda un programa, non? 2. 2. Como é as cousas na miña mente? As cousas na miña mente son curtas, das que fas ti. Daquela eu vexo creo imaxes, non? E daquela eu
sempre estou vendo a vida dende unha especie de vía de servicio. Dixo, mira, aí vai a xente. Pois aí van para traballar, aí van para uns que casan, outros que divorcian, outros... E miro dende casi científicamente, sabes? Digo, ver, mira como é, pois mira tal, pois mira fulano, analizo todo o que din, o que fan, e chego a ter unha comprensión moi grande, pero é como, pero eu vou ir por aquí, sabes? Eu vou ir por esta vía de servicio con toda tranquilidade, porque non estou nada segura de todas as ofertas de vida e felicidade que me ofrecedes, e sí, teño esa imaxe, e sí que miro a xente, pero non me sinto parte normalmente. Home, cando encontro alguén con quen me sinto parte, Dios mío, morro, pero non, ninguén ten o tirón como a min, que levo 45 anos sendo así, sabes? Non, nadie me aguanta tanto tempo. Pois xa está, Creo, que doeu. creo que tú na vía de servicio non irías tranquilamente, creo que irías a fume de carozo, pero bueno. Di Xaime É que que mira, ser na autopista hai sí, retencións, hai moitas retencións, e ao final vas mellor pola vía de servicio, chegas antes, dache tempo a por ver medio do todo. monte, non? E di Xaime López que é ser básico. Pois mira, eu son básica en economía, por exemplo. De momento, cando me interesa igual, de repente, interésome e entendo as cousas, por exemplo. E di Eloi, hola Xaime, para min ser básico, cousa lícita, é ter certa aversión á abstracción intelectual. Sempre se dixo que a xente intelixente fala de ideas, a básica de cousas e os papóns falan de outra xente. Eu teño un día papón. Tes Un un día día ao ano papón. que saime a ver na cotilla e digo, quero cotillar un pouco. Eh, Básico, claro, é que ser básico, non sei, eu ás veces teño envexa, non? Creo que son básica en cousas, obviamente, creo que todo o mundo é básico nalgo. No, Non gústame tiña como esa di Eloi. é que é imposible ser eso, é que creo que é imposible saber de todo, non? Pero bueno, para min básico tamén é teño envexa, non? De vexo a xente e digo: "Ai, non, ser así, eso, por que non se me daría a min por casar, ter fillos, coche, hipoteca e ningunha, Gústame como di o Eloi, pois esa xente, xusto que non ten esa abstracción intelectual, é dicir, a vida é así, cóllena como é, vívena como é, non é básicos en canto a... Xusto, non son uns papóns, pero é dicir, a vida é así, eu vivo a como é, e xa está. E se está así establecido, eu non lle vou dar máis volta. E eu son a típica persoa que cando se fala dos eólicos, joder, fagoche un ensaio sobre o capitalismo, entendes? Claro, de feito eu son consciente que saturo a xente que di, pero para xa, joder, pero para xa, deixa o conto que te estás indo a épocas da Revolución Industrial, que me estás contando? Esas son eu. Vale, pois hai xente básica e... pois poñen eólicos, pois está mal, estragan o monte, pois vamos á manifestación, pois vamos. E eu, pois, métome nun grupo destes e vou tal, e métome nun foro e estamos ali falando pois, de toda esa complexidade de cando se privatizaron as... Pois, eso, quer dizer, non é nada malo, básico, é máis que tranquilidade, joder, que tranquilidade mental. Poder ser así, pero eu non son quen. hai outro básico que di que poñan os eólicos que pagan, sabes? Tamén, A ver, di o pilotiño, di, para min o concepto de básico é de ser sinxelo e limitarse ao esencial. Fran di, eu coido que todos somos básicos en cousas e impresionantes noutras. Sí, bueno, eu creo que é máis o... Eu, no meu caso, bueno, será por estudar audiovisuais e xornalismo, todo eso, ao final o básico é o comportamento maioritario, ao mellor por decirlo, non a masa, non o eu é que comportamento falaba, cando decía básico, hai falaba de masa. pensamento. Claro que todos somos básicos nunhas cousas e impresionantes noutras. Eu referíame ao pensamento e á túa percepción do mundo nese sentido. Non me refería... Quer dizer, que pode haber unha persoa moi básica que di, mira, a vida é así, eu non lle vou dar máis volta, que total daqui a uns anos morro e non vou arreglar o mundo.
quero dicir, que é moi respetable, pero a min ao mellor indígname. E hoxe, despois ao mellor é un cesteiro que flipas, tío. Sabes? Ou é tremendo carpinteiro que che fai raíces cúbicas de cabeza. Sabes? Que dis ti, hostia, flipo, tío, eu non dou de restar levando, eu que teño discalculia, non? Si, non vou... Eu falaba na parte do pensamento e a percepción da vida e da sociedade, que é o que a min me quita que vivo nun sin vivir. Di, por exemplo, Xaime, hai unha copla moi chula que di: mociño que ves do estudo e ves tan ben estudado, fai o favor de decirme cantas plumas ten un galo. Todos somos básicos para moitas cousas. Para moitas cousas. Sí. Claro, claro. Eu, por exemplo, antes das altas capacidades, a miña opción política é minoritaria e tal, pero agora que casei e entendo o tema da empatía, non sei que, digo, pois a miña opción política non é válida neste mundo. Que non é válida se todos foran como a min, pero como sei que agora xa sei que a xente non é como a min, pois esa opción non é posible. A min a que me vale no meu cerebro, pero non, sei que non vale. Por exemplo, a min o das altas capacidades, pois servime un pouco para decir, bueno, pois non é unha idea que sería plausible, basicamente, un pouco utópica, ao mellor. Non sei. Sí. O idealismo é moi bonito, pero é eso, é a persecución dun ideal, é un ideal, pois sigue sendo un ideal e ten ese punto utópico sempre, que é moi bonito. Galeano tiña algo escrito sobre isto, que eu lín del moito antes de ler a Galeano, que eu lín Antonte, como a quen di, que dicía que a utopía é como o horizonte. Ti avanzas e a utopía está máis lonxe, pero é, bueno, non sei, estaba ben escrito por Galeano, eu vou dicir así, pero é ese motor para andar cara a ela, non? É dicir, a utopía é algo a perseguir e as persoas idealistas vemos esa utopía e queremos camiñar cara a ela, pero ao fin é algo que sabemos que non se pode conseguir a día de hoxe. Pero moitas veces é idealista, pero para ser idealista eu sempre pensei que primeiro hai que ser realista. Ou non podes ser idealista se non é realista, non? Digo, é unha cousa que de sempre pensei así un pouco. Isto lembrame de pequena que isto do perfeccionismo, que eu decía, pois eu intento facer a cousa pa un 10, non? Cunha curta. Eu tiro po 10, eu xustificaba a min. Eu vou tirar po 10 ou po 12 se fai falla para chegar a un 8. Para o perfeccionismo. Agora que decías o do horizonte, non? Decir, voume pôr a expectativa super alta porque se vou pa un 8, o mellor a curta saime nun 5, non? Como me autoxustificaba eu tamén o perfeccionismo. A ver, di Eloi, a complexidade intelectual e emocional dunha persoa non ten nada que ver cos estudos. Hai xente moi estudada e moi básica, e todos somos básicos para según que cousas. Non ten acepción mala ninguna. Xa, eu emocionalmente creo que teño eso moitísima intensidade e non e dixome a psicóloga, ainda estou con eso fai tempo, unha delas. Dixome, tú tes a razón aquí e a emoción no outro lado e tes que xuntala. E ainda estou barallando a ver como chego eu aí. A ver, o pilotiño di, ás veces non é complexidade mental, o da política non é por utopía, senón pola correlación de forzas. Non confundamos ter unhas ideas cunha folla de ruta. Ser comunista ou marxista non implica renunciar nin adaptar as ideas, é manter a utopía e facer política avanzando cara a ese ideario. Non é o meu caso, ningún desas, pero bueno. De feito, da política, vin no seu momento, e chegou a conclusión, mesmo, claro, unha cousa política do sistema, non as institucións como tal, que eu non teño moita non é que teña moita confianza, senón sirven para cousas, e unha cousa é dentro das institucións, outra fora, a rúa, o activismo dentro, fora, no medio. Bueno, ben. Ainda hai unha cousa que a política é un rollo. É moi certo. É legal, claro. Ainda hai unha cousa utópica na que eu traballo moito, sobre a que escribí moito en Twitter tamén, que non é exactamente unha utopía, é esa sociedade para cara a que eu camiño,
pero eu son esa persoa que me ubiquei na sociedade e como defensora da bondade e facendo un traballo persoal interior en min por cultivar a bondade. Eu ás veces tamén quero ser mala, eu ás veces quero dicirlle á xente cousas moi cruéis e ao mellor sei como facelo e non o fago porque fago un traballo interior e creo cegamente na bondade. Eso sí que é utópico, home. Eu, aquí, sendo boa, camiñando cara a unha sociedade que se move dende esa bondade, o amor, a compaixón. No, eso sí que é unha utopía boa. Eso sí que é unha utopía boa. Pois eu estou facendo ese camiño. O camiño da bondade. O seja, quero ser unha persoa boa porque creo que é contaxioso. Creo que ainda non contaxei a ninguén, pero bueno. Non, sí que o creo. Non que sea contaxioso, senón que ten unha repercusión nos demais moi por encima de calquera outra acción que ti emprendas cara aos demais. A bondade, a xenerosidade, a compaixón. Ostra, ese sí que é un camiño, ademais é un propósito na vida para min. É o meu propósito na vida. Ademais, aprobar a oposición, a ver se hai sorte, pero primeiro da bondade. Sabe? Porque a ver se vas chegar aí a funcionar e és un bicho. Pois eu quero practicar a maldade. Que seguramente sexa mala ás veces en sabelo, porque eu creo que moitas veces que esta incomprensión que sentimos o mellor nós por o resto tamén é ao revés. Outro día unha colega que a operaron da boca ou non sei que, dixo que xa case estaba curada, pero que xa fora a currar ese día. Entón eu puxenlle, sinto polo traballo. Sinto, ou algo así, polo traballo. Sei que quedou super raro, parecía como, non parecía que o sentira porque aínda tiña dor. E menos mal que ela me entendeu, sabes? Porque se ven a ser outra persoa e diría, esta tía parva non sente que teña dor ou non sei. Creo que tamén ás veces, igual que nos sentimos incomprendidos, eles síntense incomprendidos con nós. E tamén pode ser, sin querelo, maldade, ou seja, parecer que tes maldade. Non tes por que tela, pero creo que esa incomprensión fai que a incomunicación fai que ás veces se poidan malinterpretar as cousas ou así. Mira o chat privado, Eva. De feito, dime no chat privado de que non collín o chiste que me fixo Fran, outra cousa que non collo. Ás veces parece rubia. E nada, a ver, claro, decía tamén, non sei, ao final é eso, non? Que hai unha parte que sí que che está dicindo, joder, eres distinto da xente, ou decía, como que estaba noutra frecuencia. Eu lembrome moitas veces decirlle a colegas en plan de, pero isto non é normal, non, isto que fixo esta persoa non é normal, non é normal, non, dime que non é normal. Non, Judy, non é normal. Non sei para que me decían que non era normal. Porque para min non era normal, pero empezo a pensar que eso era para min. Ou, non sei, cousas cando, non sei como decilo, pero eso, cousas que me parece para mí éticamente que dis, pero como faz isto, sabes? En plan, isto non é normal, isto non é ético, isto encéndome toda, non? E bueno, creo tamén que a nivel emocional nin me comprendo eu a min mesma. Bueno, que antes nin, esos, era sigo sendo unha incomprendida para min mesma, tampouco vou a pedirlle a outra xente que me comprenda, ao mellor cando nem sequera me comprendo eu, por moito que creo que temos tamén moito como se di? O de pensar sobre nós mesmos, moita introspección. Eso xusto, non? Bueno, mira, antes de que despois vais me esquecer, dime, Fran, que recorde que mañá martes 18 ás 9 teremos o programa de Resilientes no que falaremos de saúde mental ca psiquiatra Iria Veiga, que os saibades. Vede o que falta fai. O mellor dades vos conta que tamén tedes que revisar a cabeza.
empecé falando deso, non? Que hai xente, eu leo xente con altas capacidades, e creo que hai xente que se victimiza demasiado tamén con isto, non? Co de sentirse incomprendido, e ás veces digo, bueno, Judi, ao final, igual esa persoa, eso, as súas percentiles son tan altos que se sente muitísimo máis incomprendido, non? Ou seja, isto que me ven empatía por ese lado, pero tamén me ven empatía por outro lado, é dicir, eu ás veces cando me sinto así que digo, joder, pois son unha incomprendida, non? Es que che dá un pouquiño este rollo de soidade, un pouco da mala, non? Tamén penso ás veces e digo, bueno, voume sentir eu incomprendida cando hai xente que o mellor eso, pois outros altas capacidades ou xente do espectro autista ou unha persoa racializada que está con xente toda blanca, por exemplo, que nunca van a entender. E relativizo bastante ese que non me entenden, non? Mira, eu Que quería facer xa unha crítica, porque na miña liña, como sempre teño para falarlle mal a todo o mundo, a xente con altas capacidades intelectuais, identificada, vale? Tan informada, porque eses son os que se indignan todos. Xa están listo e o sabes, tan lista e o sabes, e xa leches tanto, usa esa intelixencia precisamente para comprender, non? É dicir, como a min, ponte na vía de servizo e di, mira, aí vai a xente, cona, non me entenden, e o mellor é normal, e non lles fai falta, Michi, perdón, non lles fai falta entender tanto, nin complicarse tanto como a min, porque a veces o elaborar todo o teu pensamento, a veces hai unha parte que é inevitable e logo hai unha parte que é unha decisión de dicir, pois mira, eu xa rara xa son, eu botome aí, voume botar a pensar. Daquela, eso, como só é ser xente que controla moitísimo máis que a min de altas capacidades e de todo, e de doble excepcionalidade e 400 cousas, e ainda miraron a ver se lle podían colgar 2 etiquetas máis, porque, ois, ainda hai que parecer unha quechua destas do Decatrón, pois a mí a veces tamén me ofende esta xente cando digo, cona, pois é que oi o tes nin te entenden, nin te teñen por que entender, digo, deixa a xente que non te entende, deixa os joder ao seu, si ou non? Sí, ao final, é o que digo, ao final a etiqueta de altas capacidades a min serviume, pois eso, para cando me sinto incomprendida, digo, va, estos serán as altas capacidades e xa está, sabes? Antes ao mellor era como, ai, xa estamos, pero agora é, será isto, e en ese sentido, pois mola ter a etiqueta porque dis, va, xa non me entenden por isto, que igual estás dicindo unha gilipollez bastante grande, sabes? Claro, pero ollo E por con outro usar lado, as etiquetas xa, para para excusarte de todo. Ai, é que eu como son tal, mira, podes ter altas capacidades e ser gilipollas, un sabes, psicópata. así, no amplio espectro de ser gilipollas. Dicir, non está... Podes ter altas capacidades e ser unha mala persoa, aquí falámolo. Podes ter altas capacidades e ser un psicópata, ser un narcisista. Naquela, ollo con usar ningunha etiqueta, bueno, sabes, bueno, é que eu como son así, xa, amigo, xa és así, pero pisáchesme un pé agora doime, sabes? Claro. Eu creo que tamén o que falabas antes de que a min encántame, tamén teño obsesión ca conduta humana, tanto a nivel individual, eso, máis a psicoloxía tal, como a nivel social, pero tampouco sei se é por esta necesidade de comprensión, non? Por a incomprensión, esa necesidade, eu sei que me obsesionei moitísimo, por exemplo, cando estaba na facultade ca comunicación non verbal, volvíme tola co tema, encantábame. Mesmo agora estou aí, sigo lendo psicoloxía e tal, non sei se hai, se que me gusta tanto ou é necesidade, en parte, ou as dúas cousas, non? Necesidade para comprender mellor a xente. Bueno, e agora sobre todo que estou obsesionada co tema psicópatas narcisistas, porque no caso de narcisistas como que me sobran. Entón, agora que estou estudando tamén criminoloxía por o tema do narcisismo, non? Para entender a conduta humana tamén, non? Entón, é como,
Claro, digo, pois igual esta cousa de incomprensión, de non comprender é a necesidade de comprender. E creo que o mellor por moito que aprenda sobre o tema, non vou dicir moito que estudie, porque estudiar non se me dá ben, gústame aprender, que non vou, ao final, chegarei a comprender, que ás veces dame a impresión de que, ti dilo tamén, non? Que lemos as persoas que parecen transparentes ás veces ás nós, pero como somos capaces de lelas, pero non como estar na mesma frecuencia ou entendernos. Eso é curioso, non? Que ves esa persoa, falas con esa persoa, pódelle facer xa que non precisa ni que vaya a un psicólogo, xa lle diste. Pero ao mesmo tempo, como non das falado, estado na mesma frecuencia que esa persoa. Non sei se o expliquei ben, pero sí que me pasa. Sí, Que sento a xente moitas veces como son superaberta e falo das miñas merdas sen ningún problema, eu tamén por eso vexo as merdas nos demais, porque como a miña culpa, a miña merda de sempre, vendo sempre as merdas que tiña culpa, todas estas cousas, éme moi doado ver aos do demais. Cando eu interpretei na miña vida, estos son ciúmes, estos son envexa, isto non sei que, entón vexo fácil na outra xente. E moitas veces tamén a xente despois xa pensan que teño un nivel de confianza con eles, porque como eu ábrome, eles ao final ábrense comigo. E a xente máis normal, o mellor, pensa que colle unha confianza contigo ou pensa que tes un vínculo, como era? Bueno, non me lembro, dixera ben noutro programa. Superforte, porque se abriu a ti, cando para min é o normal falar así. Eso tamén, nese sentido, entendo que non, eso, que non é que eu non me comprenda, senón que non me comprenden a min. Ou ao revés, me estou me liando, pero bueno, creo que me entendedes o que quero a dicir. incomprensión só é ser mutua, como o amor. Eh? O de non entenderse só é ser mutuo. Mira, hai unha cousa, cando ti foches quen de coller as túas emocións, identificalas, separalas, xestionalas e traballaches sobre delas, é inevitable que as recoñezas nos demais. Isto teño falado eu moito cun amigo meu. Todos sentimos igual. O que non facemos é expresalo igual ou xestionalo igual. Pero todos sentimos a mesma emoción. Todos nos enfadamos ante unha injusticia e sentímola igual, non? Non, eu eso teño que non concordo. Veña, va. Por exemplo, un psicópata sin máis lenxo non sinte emocións. Supostamente nas altas capacidades, como sintes as emocións é moito máis intenso que unha persoa normal, precisamente. Entendes o que che quero dicir? Por eso tiña Si, que o matizar. psicópata... Claro, o psicópata a nivel emocional. Eu sí que é o que dis ti, sí, cando eu recoñecín os meus ciúmes ou acepteinos fai moitos anos, por exemplo, entón vexo na xente, pero a vista, a toro pasado, non? Pero o problema é agora mesmo, eu o que estou sentindo, eu acabo isto, eu estou, porque a min estou moi nerviosa, eu non acabo e podo, teño unha sobre excitabilidade, sempre que acabo este programa, empezo o cerebro a funcionar máis, pero no presente sempre vou como e co tempo, vendo lonxe, que digo, hostia, aí estaba sentindo tal, ten que pasar moito tempo, pero no momento, no presente, cóstame moito entender a emocionalidade porque é moi intensa. Creo que a reprimo moitísimo. Pero bueno, Eu sintes non. con maior intensidade, mais o sentimento non muda. Eso, Sí. explicou ben, é dicir, sí, Pois o que eso... estaba dicindo Eva era eso, non? Que sentir, bueno, un psicópata pode non sentir cousas, incluso, Vale, os psicópatas non, somos pero moi de matizar, Riqui. a morea da xente, Matizamos moito. ante unha injusticia, enfadámonos. Ante unha perda, poñémonos tristes. Quero dicir, ante un acontecemento alegre, é que, claro, a alegría, sentímola igual. É dicir, máis intensamente, menos intensamente, vale. Logo hai pequenos desaxustes, cando perdes algo e te enfadas, en vez de poñerte triste, e logo hai xa combinacións de emocións. Eu teño feito esquemas, Eu teño collido unha folla de papel e dicir a ver que carallo che está pasando.
separar as miñas emocións. Cando ti consigues facer iso, despois tamén o podes facer nos demais, e incluso lles podes axudar. O que lle pasa á maioría da xente é que non queren atravesar esas emocións, porque as emocións son moi duras. A ver, a alegría, incluso a alegría, a xente non se quere alegrar moito, que despois seguro que pasa algo malo e eu estaba aquí, e digo, Nin sequera a xente, por máis que sexa unha emoción positiva, a alegría, a xente tamén a reprime, é como, bueno, estivo ben, alégrate, joder, alégrate, que xa virán desgracias. E ti podes a veces percibilo na xente, claro, pero porque antes o fixeches en ti. Eu tiña por aí un esquema da traizón. Cales son todas as emocións? Porque a traizón é unha cousa tan difícil de xestionar, non? E tiña aí como enfado e a tristeza, sabes? Se xuntan como unha cousa aí, case como que queres berrar e queres chorar, é como dúas emocións moi eso, é dicir, esa traizón que dá na decepción, e a decepción, tamén trae tristeza, pero trae unha doble tristeza. A tristeza por quen te decepcionou, a tristeza por ti, trae vergoña, porque dis, Dios mío, como era tan tonta, como non o podía ver, que son tonta. Tiña un esquema onde explicaba, vale, pois a maioría da xente non quere facer este traballo, porque é moi duro. Dicir ti, hostia, en serio, teño tanta merda dentro, tío. Pois Bueno, tes. agora empeza... Outro día comentáronme que non sei, algunha filla de alguén no chollo, que xa lle metían algunha asignatura de emocións. Eu outro día collín o libro dun rapaz que aínda non lee o rapaz, pero xa tiña un libro de emocións e leme as súas 82 páxinas para ver, eu teño movidas, eu teño que aprender isto e digo, que mellor que dun neno pequeno porque me vai explicar super ben. Eu, por exemplo, que a alegría, que estabas dicindo antes, que penso que tamén a reprimo, porque se teño moita alegría, póñome en modo eufórico, tomo malas decisións e que parece que estou drogada. Eu creo que xa contei algunha vez, non? Se me din, Xu, queres facer un videoclip en Celanova? Xa, eu aquí en Madrid xa estou como, audiovisual Celanova, dúas cousas que me encantan. E tomo malas decisións, porque mellor digo que sí cando teño que dicir que non. Porque como, sí, pero espera, que vou pagar eu por facelo todo. Espérate un momentiño. Espera. Claro, e agora, ás veces, cando me poño así, a última vez foi guai, porque xusto cheguei a casa super emocionada, super vum, de feito, cando chego a dime como xa ven o terremoto, non? E pararme un momento e dicir, a ver, que pasou aquí? Que pasou aquí desta reunión que veño? Hostia, parar e dicir, Xu, non, baixa o nivel de euforia e de alegría, que xa están colando, que xa estás tú emocionada aquí e vala cagar outra vez, non vas caer. Entón tamén dá a impresión de que reprimo un pouco eso tamén. Pero bueno, hecho que hai. Alegría, con todo ser positiva, eu estaba pensando na xente que reprime porque é así como, verás como algo pasa mal. Pero sí, é certo que a alegría en exceso si é bastante perigosa. Cando estás moi alegre, de feito, o disfrute momentáneo, non? Só é a veces levarnos a perder cousas que dis, a ver, tampouco me compensaba tanto e tal. Isto pasache moito na adolescencia. Boa, que ben estamos. Que ben polo a meus pais. Eu quedo, sabes? Pois 2 meses sin sair, sabes? Porque aquel día, botácheste por fora, por 2 horas dun día, 2 meses sin sair. Pois así ao longo da vida. Sí, é certo. Eu ás veces que pensei que eu era insegura porque son patosa. E ás veces que me sentía segura, xeralmente pasábame cousas perigosas. É dicir, por explicar unha forma, vou toda segura por a rúa, tropezo cabaldosa. Sabes? En plan, que non me meto unha que non me deixo os dentes ali. Pero digo, por pôr un exemplo así, digo, eu creo que son insegura porque como son patosa, como este así emocionalmente tal, é perigoso para min, para a miña vida.
sabes, poño a miña vida en perigo, creo. Entón, ás veces, estas cousas que teño que explicar todo, encántame esa parte, non me encanta, é horrible, non esa parte nosa de por qué, que temos que darlle explicación a todo, e atopas unha explicación lóxica, agora, que sexa esa, a maioría das veces non é, non é, pero Non, bueno, porque iso tamén pasa, é como, por qué? Por que estou facendo isto? Por que fixen aquilo? Por que dixen isto? Por que non sei que? Por que fixo esa persoa aquelo? Buscaslle unha explicación lóxica e moitas, que? O 85%, o 90% non. Igual, non é nada do que pensabas. Ou si, precisamente, ves, estas paradoxas que temos. E o que me chama tamén a atención, así para pechar, que falábamos da xente normal e tal, eu o que vexo é, que sempre o digo, non? Que non somos como de eso, ou triste ou alegre dun lado para outro, non? A montaña rusa. De extremos, emocionalmente falando, non? Pero despois as nosas formas de pensar sí que podemos ter tamén pensamentos extremistas, tamén penso, pero como que vemos máis os grises, dame a impresión, ou as cores, non todas as cores. E sí que me chama a atención a xente, pois isto, máis normativa, normal, ou non sei como chamar, neurotípica. As paradoxas que teñen, que hai, que existen, non? Isto que socialmente se acepta, ou que din unha cousa e fan a outra o segundo, non sei como explicalo, non? Pero vexo moitas paradoxas moitas veces, que seguramente eu as teño e non me dou conta, pero non sei, non sei. Polo menos eu cando fago son consciente, non? Sí, preocúpame a crise, o rollo climático, pero o que acabo de facer non está ben. Ou acabo de comprar isto que non está ben. Non sei como explicalo. Igual estou hai me moita liando. dualidade nas persoas. Como poden defender unha idea e a contraria, como desta semana para que ven, e diste, Dios mío, eu chamolle sempre ese dualidade, non? É dicir, en serio, podes defender unha idea e a outra que é case oposta, de verdad? Sabes, e cando lle dis, pero se o outro día dixeches, sabes, digo, espera, non, pero sí, hai moita dualidade, porque hai moito comprar os discursos que quedan ben. Pero, bueno, xa sería un tema así máis. Pero sí, hai moito a necesidade de comprar un discurso. O que hai é pouco pensamento crítico, é cada vez menos. E isto que diste de que os saibas que hai emocionarios chulísimos, ilustrados, que flipas, que traen eso, 80 emocións que non existen. As emocións básicas son 5, non? Alegría, tristeza, ira, amor e medo. Esas son as 5 básicas. Pero logo combínanse. Eso é peor que as notas musicales, Eso vai un Cristo. Eso. A min encantoume. É el Beethoven da vida. Creo que xa o dixera, que me encantou no libro este do rapaz, Miguelito. O do odio encantoume, xa o dixen outra vez, non? De odio é desexarlle que lle pase mal a alguén e dixen, ai, eu sentíame mal cando lle desexaba a alguén algo malo. A xente, ai non, pero non lle desexo nada malo. Pois eu sí, hostia. Pero bueno. Bueno, non bueno, ao final non falei moito da síndrome da boa nena, non? Non, que digo que teño un pouco, pero despois xa eso, non cheirase, porque o mellor tes problemas ca autoridade, porque non porque xustifiques a autoridade, digo, que critiques a autoridade, senón porque preguntas por que as cousas, parece que estás fodendo a autoridade e non é así. Pero bueno, creo que podemos ir, non sei se queres pechar con algo, se alguén podedes nos escribir a Tan listas non serán, se queredes propoñer algún tema, porque somos super vagas e non preparamos nada ata un pouco antes, somos así. Pero sen facernos pensar moito, que xa cavilamos demais, nós non fai falla que nos... Non, facédenos pensar, xa o lerei eu. Vos mandades un correo e contádenos aí o que querades. E nós xa despois podemos falar desas cousas.
E nada, pois grazas a todas as persoas que estades véndonos, e grazas ao xefe, Eva, un placer Gracias ao como... xefe, que sen el non estábamos aquí, que non dábamos xestionado tanto. E nada, pois moitas grazas a todas as persoas, e nada, te dei unha boa semana, e a vivila con intensidade. Veña, un biquiño. Chao.